Considera razoável e xusta a proposta do seu Ministerio para aumentar as cotizacións das persoas autónomas? Con certeza, non. Non eran xustas nin razoáveis as súas propostas, especialmente nos tramos máis baixos, os tres inferiores ao salario mínimo interprofesional e os primeiros da táboa xeral. Non o eran porque acrecentaban unha dificultade máis ás trabas numerosas con que se encontran moitos autónomos para saíren adiante e que poden chegar a converter un proxecto profesional e de vida nunha verdadeira carreira de obstáculos. En canto ao Partido Popular, máis unha vez, como fai con todo, tentou e tenta utilizar isto na súa permanente campaña partidista, o BNG colocou o foco en defender un criterio de maior xustiza, axustando máis e mellor as cotizacións aos ingresos reais e garantindo sempre pensións dignas para os autónomos, porque non hai que esquecer que estamos a falar dun sistema de reparto e non de capitalización. Máis xusta quer dicir que quen menos ingresos ten deba realizar un menor esforzo de contribución e que máis ingresa poida realizar un bocadiño maior. É a única maneira de garantir equidade e tamén viabilidade para proxectos profesionais das persoas autónomas. O BNG mantén o seu criterio e esperará a ver o resultado do proceso e a proposta que finalmente será levada a aprobación para pronunciarse de maneira definitiva.